agora que montaches, mudamos. Asunto que... malísimo, porque estamos a primeros de septiembre, porque pensamos que as institucións públicas, Xunta de Galicia e Concello de Vigo, non aprobaron nos temas sociales, e pensamos que vou marcar este día para decirlle unha vez máis a Xunta de Galicia e ao Concello de Vigo que os plans que hai de vivenda para unha parte moi importante da poboación son insuficientes. Por lo tanto, creíamos que era bo atoparnos aquí e ver si estos edificios que hai por toda Galicia, aquí en Vigo tamén hai moitos máis, unha parte deles as institucións públicas, facendo un consorcio de vivendas públicas e régimen de aluguer, si podían cedelos ás administracións públicas, non todas as vivendas, porque nós sempre estamos dicindo que as vivendas sociales non deben de estar todas no mismo edificio, sino que deben de estar distribuídas por toda a cidade para non xenerar aqueles termos que había antes de vivendas dos pobres, de vivendas baratas, todos esos nomes que non eran moi adecuados. E, por tanto, as persoas en situación de pobreza non teñen por que estar todas nun mismo edificio. Deben estar distribuídas pola cidade nesos edificios, nesos pisos, nesas casas que se adecúen ás necesidades das persoas que non cubren necesidades básicas e necesitan que as administracións públicas teñan como objetivo en este ano 2022-2023 empezar a ter ese parque de vivendas. Hai situacións dramáticas nesta cidade, en todas as cidades de Galicia, donde centos, miles de persoas viven en condicións infrahumanas, e viven pendientes de poder pagar ou non o aluguer. E cando non poden pagar o aluguer, entonces empezan unha situación que se fai durísima. Moitas destas persoas son familias con menores a seu cargo, na maioría das veces mulleres que viven con estes fillos, porque moitas veces os homens nos botamos a un lado e elas siguen aí como sempre pelexando por os seus dereitos. Hoxe pensábamos facer este acto, dirixirnos ao Concello de Vigo, a Xunta de Galicia, propoñéndolle máis ou menos as cousas que hoxe se van a ler aquí nun pequeno manifesto, para facerlo chegar a eles e tamén ao Ministerio que leva os temas de vivenda. Decir que moitas gracias por achegarnos aquí. Alguien me decía antes, xa empezamos un de setembro. Pois claro que sí, xa en agosto fixemos un acto o un de setembro, e inda que se xamos poucos ou poucas, e hoxe a verdad que estamos aquí un número bastante bo, pois temos que seguir visualizando esta dramática situación. Queríamos darlle as gracias que nos están apoyando a Federación de Asociacións de Veciños, a Asociación de Veciños de Teis, a dúas diputadas do Parlamento de Galicia, outras persoas que están aquí de distintos partidos, o cual a nos encanta que a xente que está en partidos políticos podan pelear transversalmente, sin loitas partidarias,
para conseguir los objetivos que nos estamos proponiendo. Entonces, el compañero Luis va a dar lectura al manifesto. Después, si alguien quiere decir algo, sin demasiado tiempo, tanto como yo. Pero bueno, si alguien quiere decir algo también, pobre. Usted es muy mayor y no diría. Buenas tardes, amigas e amigos. Juntámonos hoy en la Rúa Aragón, diante de los edificios de la Sareb, o Banco Malo, siempre se llaman Malo, o Banco Malo que quedó con los bens de diferentes caixas que se están tratando como mercadoría y no como solución social. No inicio del curso sociopolítico 2022-2023 para dirigirnos a la Xunta de Galicia y al Concello de Vigo, que tienen competencias compartidas en vivienda en las situaciones de pobreza y necesidades sociales, veciñais, para recordarles que el acceso a las viviendas es muy difícil, mesmo para las clases medias y los jóvenes, debido a los desorbitados precios e exigencias de garantías que supera con moito los ingresos económicos de una importante parte de la población. Hay personas trabajadoras no umbral de la pobreza, continuos, discontinuos, economía sumergida, familias que reciben ingresos por debajo de 2.000 euros mensuales, y también hay familias perceptoras de prestaciones sociales, tales como la renta de integración social de Galicia, RISGA, las pensiones no contributivas, o ingreso mínimo vital, o con incapacidades procedentes de problemas graves de salud, en definitiva, personas que se atopan fuera de tan nomeado estado de bienestar, siendo excluidas de él. Ante esta dura realidad, pedimos a Xunta de Galicia y al Concello de Vigo que, con carácter de urgencia por justicia social, desenvolvan conjuntamente un parque público de vivienda coordinado necesariamente en régimen de alquiler social, mercando o negociando viviendas en distintos barrios, empezando por la Sareb, da que se podría acadar a cesión de un porcentaje de patrimonio inmobiliario que tenga aumentado un 17% en las ciudades en los últimos 4 años. Recordamos que recientemente deuse un paso más en la nacionalización total de la Sareb, aumentando a través de FROP la participación pública, que ya supera el 46%. El presunto objetivo estatal era aumentar estas acciones a cambio de un precio simbólico y convertir este instrumento tan opaco en una herramienta que garanta la vivienda pública, pero no vemos en nuestra comunidad dar los pasos cara a esta posibilidad, teniendo, por ejemplo, estos bloques que estamos visitando hoy fuera de todo tipo de negociación en ese sentido. Además de ser conscientes de la importancia política de la vindicación de acadar los activos de la Sareb para la veciñanza, tenemos que conseguir protocolos para evitar los dramáticos procesos de despechos con políticas preventivas, ofreciendo a las personas y familias algo más que un informe de vulnerabilidad que muchas veces es poco eficaz y cronifica no tiempo a situación. Y, por supuesto, presionar para que nunca más se volte en esta ciudad a vender, subastar o enajenar patrimonio público municipal con fin recaudatorios como ya sucedió en el pasado. Al presidente de la Xunta de Galicia y al alcalde de Vigo queremos petarle con estas razones no corazón para tentar a inteligencia emocional que deberían mostrar como representantes públicos para que inicien un ciclo político con un firme compromiso de comprender que salir de la pobreza es una urgencia, que el derecho a una vivienda digna, confortable y permanente debería ser atendido aquí y ahora, y que donde nos atopamos hoy, puede haber un comienzo de ejercer una responsabilidad social que queremos exigirle con vuestro apoyo. Esta reflexión será remitida por responsables institucionales autonómicos y local, a los que lleguemos a solicitar una xuntanza
para expoñer testemunhas dramáticas que afectan principalmente a nais con fillos menores, adolescentes e xóvenes. Se isto prosperase, poderíamos conseguir apartar a persoas en situación de pobreza de dolorosos procesos judiciais rematados en despexo e poderíamos dar solución ás persoas que non acadan un traballo estable e non teñen posibilidades de pago, que non son morosas, non é que non queiran pagar ou cumprir as súas obrigas, senón veciñas involuntariamente e forzosamente expulsadas de toda posibilidade de benestar ou non ter ferramentas para acadar unha estabilidade. Agradecemos de todo corazón a vosa presencia e apoio. Gracias. Por exemplo, a Risga para unha persona a nivel individual teñen unha axuda de 480 euros mensuales. Unha PNFRE 430, a RAI 540. E se seguimos dicindo as axudas, pódese demostrar que é imposible que estas personas, as que se sigue dicindo nas institucións públicas, que busquen unha vivenda e cando atopan que vayan alí para poderlles ofrecer un ou dous meses de pago ou unha fianza de dous meses ou algo así, pois estas personas, ninguén en esta ciudad, non si fóramos propietarios, non sei, pois me imagino que unha persona que queremos alquilar unha vivenda e nos dice que cobra ou que ten uns ingresos mensuales de 430 euros ou mesmo 500, pois se eu son propietario, lle diría, lo siento, pero yo non se la alquilo. Gracias que tampouco estou en esa situación e teño esa conciencia. Pero, sí que é certo, para que vexamos tamén algún dato que pode ser interesante, estos días publicou a FEGEIN, que é unha asociación de inmobiliarias e propietarios, e según dicen eles, que en Galicia hai para aluguer en estos momentos un total de 3.900 vivendas ofertadas. Hai 3.900. En Vigo, ofertadas por parte das inmobiliarias, hai 580. E o número de vivendas vacías en Galicia é de 306.000 vivendas baleiras en Galicia. Por lo tanto, nos decimos que non hai que estar facendo novas edificacións, que hai moito piso baleiro, e que si as institucións públicas fan esos consorcios e ofrecen aos propietarios ou ben mercarlas ou ben que as presten unha serie de garantías de pago, esas vivendas serían suficientes para acoller a miles e a miles de personas que o están pasando moi mal. Outro día, vindo aquí a ver onde estaba esta situación destas vivendas, atopeime con unha compañeira do noso colectivo que leva aquí cerca de 7 anos vivindo con a súa filla, con unha neta, vivían en unha situación moi, moi precaria. De aquelas, había algúns pisos baleiros da Xunta de Galicia e esta muller, en aqueles momentos, que as gestións que se fixeron, entraron en esa vivenda. Claro, teñen uns ingresos pequenos. Bueno, pois están pagando 90 euros ao mes a administración pública. Isto sería un pouco a solución. Mentre se siga dicindo que busquen un aluguer, é o primeiro que se dicen, bueno, xa que se dicen as persoas, yo es que me dá vergüenza ir a unha inmobiliaria e cando me pregunten cuánto gano, me tengo que decir que tengo uns ingresos de 480 euros. Está claro que esa persona o que vaya a sentirse unha vez máis humillada, porque lle van a decir, usted que hace aquí, non lle podemos alquilar, non? Sabedes que están pedindo un aval, un seguro de impagos, están pedindo que se teña unha nómina que este por enriba 2.000 euros, etc. etc. Bueno, pois nos pretendemos hoxe sensibilizar a estas institucións públicas para que tomen en serio esta problemática de vivendas que hai na nosa cidade
en que podían aliviarse un poco o sufrimento dramático de personas adultas, de menores e de persoas gravemente enfermas. Non sei se alguén quere falar, decir algo, pois que deixamos o... aquí, que bueno, dice Luis que aquí hai 155 viviendas, sí. Non só que decimos é que hai, o mellor non todas tendrían que ser para personas empobrecidas, pero imaginemos un tanto por cento, para que decíamos antes, que estén repartidas por toda a cidade. Bueno, gracias. Non hai dereito a vivir sin teito. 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 Non hai dereito a vivir sin mesa. Por teito, para todas un dereito. A traballar sin descanso por as clases medias e traballadoras. E non é certo que estamos deixando fora do benestar social as persoas que son pobres, non porque son pobres, que esta palabra non me gusta moito, pero son paradas, parados, porque non hai traballo para todo o mundo. E, por tanto, esas persoas que están en esa situación teñen que ter unhas prestacións que cobran necesidades básicas elas e os menores, eles e os menores que teñan a seu cargo. Estou escoitando moito últimamente nos medios de comunicación que casi todos os representantes políticos falan da clase traballadora, e resulta que os que saliron do mercado laboral xa non son, son demandantes de traballo, e querrían ter un traballo, pero non poden. E, polo tanto, temos que ver como petamos nas institucións para que non sigan dicindo estas cousas. Xa que dicen, non queremos deixar a nadie atrás, e todas estas frases feitas, que tamén vexan que hai unha poboación que saliu do mercado, pero son traballadoras, son traballadores en paro, algunhas de forma crónica, outras personas enfermas, e que por estar enfermas, falaba outro día con unha compañera tamén, que cobraba 1.300 euros nun traballo. Resulta que tuvo un cancro moi fuerte, que son destas personas que teñen unha traqueotomía, que está moi enferma, que non pode traballar. E pasado o tempo, sabes, esas traballadoras, cando enferma e teñen un cancro, xa non se fala de traballadoras en paro ou personas que non poden traballar. Pois está cobrando unha pensión en estes momentos de 685 euros, que paga 400 de vivenda. Esta realidad parece que as institucións públicas non as queren ver. E hai que mirar para esta poboación, porque da por riba de estar padecendo unha enfermedad grave, tes que pasar a cobrar prácticamente a mitade. E, por tanto, esa persona, antes traballadora, ahora gravemente enferma, pasa a ser unha parada empobrecida, e isto non se pode tolerar, porque hai moitos cartos para poder dar unhas axudas que realmente cubran esas necesidades básicas. Un beso para todas e todos os que están saindo.